No 2021 lin 101 libros. No vídeo de hoxe quero traer un pouco de autocrítica, falarvos de cais deses 101 son os meus 10 favoritos e tamén facer un pouco de estatísticas e organizar un pouco todas estas lecturas. E tamén traio uns consellos por se queredes ler 101 libros tamén. Así que feliz ano novo e vamos con iso. O primeiro de todo van ser os consellos. Como podo ler 101 libros nun só ano? Ben, pois o primeiro dos meus consellos é que non é necesario. E si, ao principio do vídeo dixen que ia facer autocrítica, mas tamén vai ser crítica en xeral. Eu non son máis intelixente por ler 101 libros nun ano, nen tú és menos intelixente por non lelos. Temos que deixar de considerar os libros como un produto cultural superior das elites, o que só pode acceder xente moi intelixente e por iso se les moitos libros significa que és moi intelixente. Eu li moitos libros, mas tú xogache moitos videoxogos, eu non acabei ningún videoxogo. Non acabar ningún videoxogo non me fai menos intelixente. E se cadra tú non leche 101 libros, mas viche 50 filmes, ou non viche nada disto, non temos por que ser productives en todo. Ao final un consello moi importante é que nisto o relevante non é a cantidade, é que tú desfrutes con iso, ou se queres aprender que aprendas, ou se queres cuestionar cousas que as cuestiones. Cada quen lé por un motivo, e se eu lin 101 libros, en parte é porque gosto deles, e tamén por outra parte porque forma parte do meu traballo. Eu ás veces son xuri de certames e tamén levo este canal. Mas se realmente estabas aquí polos consellos para conseguir ler máis, porque de verdade gostarías de ler máis porque é unha actividade da que gostas, mas últimamente non és capaz de comezar ningún libro nen acabalo, os meus dous consellos é que non te forces. Non te forces a ler máis. Eu no 2020 penso que non cheguei nen a 20 libros lidos completos e iso non nos fai piores ou un fracaso. Aquí teño que engadir que a min personalmente os desafíos de quero chegar a ler tantos libros nun ano entendo que lle sirvan a algunhas persoas, mas para min son super tóxicos. E en segundo lugar, que non te forces a ler mellor. Sempre temos esa presión en riba de que hai que ler clásicos, libros moi difíciles. Non é certo. Isto, ao fin e ao cabo, tamén é outro tipo de elitismo. Os libros xuvenís, para pasalo ben, tamén están ben. Se queres recuperar o teu hábito lector e se queredes podemos facer algún vídeo sobre isto, o que tens que facer é ler cousas das que realmente gostes. Vou deixarvos por aquí un fío dunha persoa que sabe moito máis que eu sobre isto, que é Malva, que nos recomenda unha serie de libros entretidos que lle axudaron a recuperar o seu hábito lector. Por último, algo que pode axudar tamén moito a que teñades esa gana de ler, esa iniciativa, é partillar as vosas lecturas con outras persoas. Se non tedes clubes de lectura na vosa zona ou non vos interesan moito esas lecturas que se fan, o que podedes facer é acceder á comunidade de Bookstagram, de Instagram de libros, porque teñen un desafío de lectura que cada mes propoñen un tema e ti podes ler un libro que sexa relacionado con ese tema. Deixarei na caixa de descripción as contas que forman parte deste desafío que o organizaron e podemos servir como impulso para ler un libro ao mes sobre estas temáticas e para comentalo con outras persoas. Dito isto, agora vamos falar das estatísticas que fixen para analizar un pouco o meu hábito lector. Se lestes algún libro ano pasado, podedes facer o mesmo para analizar un pouco os vosos costumes, para serdes conscientes do que ledes e para ter algún desafío pro ano que ven. Por exemplo, eu dentro destes 101 libros fixen esta gráfica. Destes 101 libros, 37 son de narrativa, 33 de poesía, 13 de teatro, 10 de banda deseñada, 5 de ensaio enteiros e 3 de álbum infantil ilustrado. Por que digo iso de 5 libros de ensaio enteiro? Porque há moitos libros de ensaio dos que eu gosto ler os poucos. Dos que eu gosto un día abrir e ler un anaco e outro día, se cadra meses despois, abrir, ler outro anaco. Cada quen ten o seu xeito de ler e iso tamén é correcto. Por exemplo, a min facer esta estatística axúdame para dicer que o ano que ven quero ler máis ensaio. Tamén podedes organizar os vosos libros en canto a outras estatísticas, como por exemplo polo idioma. A miña estatística de idioma é esta. Este ano, dos 101 libros, lin 86 en galego-portugués, 14 en castellano e 1 en inglés. Mas esta estatística a min ficaba un pouco incompleta, entón tamén fixen un reconto de libros que lin que foron originalmente publicados en galego e eu lin en galego. En concreto, foron 78. Con esta estatística tamén hai de dicer que gostaría de ler
máis, este ano 2022, libros orixinais de outras partes da lusofonía, do Brasil, de Portugal, de Mozambique, así que se tendes algunha recomendación podedes deixarma nos comentarios. Por último, antes de pasar aos meus 10 libros favoritos de todo o ano, tamén fixen unha estatística de cais foron as autoras que máis lin. Aquí hai de facer unha pequena anotación, é que eu fun xuri tanto do Premio Jules Verne de Xerais como do Premio Pinto e Maragota do Concello de Pontevedra en colaboración con Xerais. Entón, moitos deses libros que tiven que ler por eses dous premios non coñezo por quen foron escritos. Bon, voltando con estas dous autoras, a primeira autora que máis lin con 5 libros lidos dela é Marilar Aleixandre. Eses 5 libros que lin de Marilar Aleixandre foron A cabeza de Medusa, Alibaba, Mosiana e os 40 usureiros, A banda sen futuro, A expedición do Pacífico e, por último, O monstro da chuva. Deste tendes un vídeo no meu canal que vos deixo por aquí. E a outra autora de que máis obra lin este ano, como non podía ser de outro xeito, é Xela Arias. A ela linlle 4 libros e medio. Digo 4 libros e medio porque lin os seus 4 libros de poesía, é dicer, Denuncia do equilibrio, Tigres como a cabalos, Intempériome e Darío a diario, mas tamén lin este pequeno fanzine, Xela Arias, Poeta nas marxes, que recolle algúns dos seus poemas, está feito polo Arquivo das Trasnas, e pequenos textos sobre persoas que estiveron relacionadas con ela. Entón non é un libro dela, mas fala sobre ela e ten textos dela. Xa fixemos as estatísticas, así que agora vou vos falar do meu top 10 de libros este ano. Antes hai de dicer que entre eles há un libro que aínda non está publicado e que a orde non é relevante. Quero dicer, non vou ir do que menos gostei ao que máis gostei ou do que máis gostei ao que menos gostei, porque xa bastante me custou seleccionar 10. Despois de mostraros cada libro vou vos dicer unhas pequenas frases sobre por que se cadra poderíades gostar del. Ainda que de algún xa fixen vídeo, así que se cadra vos vou deixando por aquí algunha ligazón. Como xusto acabo de falarvos de Xela Arias, ela está no meu top. Gosto moito deste libro, que é a súa poesía reunida, mas concretamente, como ten os 4 libros, hei de destacar Tigres como a cabalos e Intempériome. Adoro Xela Arias porque é unha poeta coa que penso que se pode conectar moito, que é moi moderna e que ten un estilo único. Antes tamén falei de Marilar Aleixandre, e que ela tamén está no meu top. En concreto, o seu libro A cabeza de Medusa. É un libro que trata dun tema moi importante que eu penso que se debería tratar máis na literatura infantil e juvenil. Trata das violazóns. Se esta violencia tamén sucede entre as crianzas, por que non se pode falar coas crianzas sobre isto? Alén disto, tamén gostei moito da estrutura do libro, pois emprega mitos clásicos que conteñen violacións como introdución dos capítulos, para demostrar esa violencia implícita e explícita que se leva sofrindo moito tempo. Falamos de poesía e de narrativa, así que agora toca ensaio. En ensaio podo recomendarvos o Fodemos, de Beloliz. Básicamente este libro serve para cuestionar a sexualidade normativa, o xénero. É un libro co que podes aprender muitísimo e dá de que pensar, e penso que é bastante accesível para o público juvenil. Voltando á poesía, no meu top 10 tamén está Tenruras e raivas, do Ravelo, porque ás veces non gosto demasiado de que a poesía sexa algo das elites que é difícil de entender. Este libro é un libro autoeditado, queer, directo, fácil. Para min este libro é un libro que significa rebelión e que pon palabras fáciles a sentimentos que ás veces pensamos que temos que esconder entre moitas metáforas. Un libro que non podía faltar porque estou sempre a falar del é Cobiza, de María Reimúndez, novamente narrativa. É unha distopía super entretida que para min é o exemplo perfecto de interseccionalidade, unha crítica completa á nosa sociedade a través dun mundo distópico que podería ser algo perfectamente que acontecese evoluindo a partir do noso, e pareceme maravilloso como inclúe personaxes poliamorosas, intersexuais, trans, de xeito intrínseco a historia. Voltando ao ensaio, vamos co libro que probablemente máis me fixese pensar ao longo deste 2021, que é Un país a la gallega, Galiza no nodo franquista. Adoro porque cuestiona a visón do propio, cuestiona a nosa visón da Galiza que temos tan asimilada que ás veces non nos decatamos que ten deixes do franquismo, que hai cousas que consideramos tradicionais ou cousas que consideramos completamente verdadeiras que non son tal. E voltando coa poesía temos Os ollos das moscas, que é un libro que reivindica que a poesía non ten que ser linda. Pareceme un libro xenial porque fai poesía sobre o colapso ecolóxico, e non é linda, é inevitável, catastrófica, real, a través da ilusión dun ollo dunha mosca que ve a realidade moitas veces moi fragmentada, accedemos a observar o desastre. É un libro desagradável, mas de verdade que foi unha lectura que adorei. Non todo ia ser poesía, narrativa ou ensaio, así que tamén trouxen un pouco de banda deseñada. Neste caso, o derradeiro libro de Emma Olsen. Penso que é un libro super lindo e moi entretido, que se lee super rápido e é moi fácil de entrar neste universo. E alén diso, se lestes o derradeiro libro de Emma Olsen, a versión narrativa de verdade,
Dávila ides gostar moitísimo del, porque Pablo Prado, o ilustrador, introdúcese nese mundo que cría Berta Dávila dun xeito super sensível. Outro libro do que gostei inmenso e vou facer un vídeo a falar del é Transmatria, de Dania Sorey. É un libro moi directo, case de proclama, que fai unha reivindicación sobre a realidade trans e sobre os nosos direitos. Seméllame super necesario, e xa estamos no libro número 10 e aínda non falei do que non foi publicado. Un dos meus libros favoritos este ano foi Un elefante na sala de estar, de Berta Dávila. Este libro foi o que premiamos no Jules Verne, e non sei se finalmente sairá con este título, mas en canto se publique, que será a comezos deste ano, tedes que lelo porque é unha maravilla. Tamén quero facer un vídeo a falar del, porque se trata de literatura accesível a público xuvenil, que así como fai Marilán Aleixandre na Cabeza da Medusa, trata un tema que parece que non se pode falar coas crianzas, porque é un tabú, mas así como é tabú, tamén é moi necesario falalo. Este tema é o suicidio. É un libro que adoro porque está cheo de moitas voces moi reais que fala completamente sen tabú e sen mitificar. E até aquí o meu vídeo resumo das lecturas deste 2021. Comentaime abaixo se gostastes desta idea, que pensades dos meus 10 libros favoritos. Foi algo que realmente me custou moito facer e síntome fatal polos libros que ficaron fora. Falaime vos tamén de que libros pensades que teño que ler, cais foron os vosos favoritos, e deixo por aquí un círculo para que vos suscribades, que é super fácil, só tedes que premer e darlle a suscriber, e outro vídeo que pode ser do voso gosto. Xa sabedes, como sempre, os likes e as suscrizóns axudan moitísimo e vémonos na próxima. Felices lecturas!